As rúas da capital da Limia estiveron esta mañá tomadas por máis de 1.200 rapaces e rapazas procedentes de 16 centros educativos da comarca. Creatividade, música e moita ilusión marcaron un desfile no que o espírito do Entroido se vive dende cativos. Estámoslo pasando genial, o seu primeiro ano é moi emotivo, a verdade. E quen fixo ese disfraz? As mamás. Os máis pequenos desfilaron acompañados polas súas familias. A temática foi variada, destacando os símbolos da natureza. Imos de esquíos. Giramos. Tamén amosaron a súa conciencia pola protección fronte aos incendios e a defensa da agricultura e da gandeiría, poñendo en valor o rico patrimonio natural da Limia. De madre tierra. A diadema con follas un bastón con follas. O desfile, aprazado polo mal tempo, puido celebrarse finalmente baixo un sol que acompañou a festa. A marcha, que normalmente percorre a Nacional 525, nesta ocasión cambiou de ruta debido á tractorada e ao corte da autovía. A pesar do desvío, as rúas continuaron igual de cheas de xente contaxiadas polo espírito entroideiro.